Tras numerosas xuntanzas e reiteradas demandas da Asociación de Veciños de Bandourrío, semella que o Concello de Ribeira comeza a dar cumprimento a algún dos compromisos adquiridos para a mellora deste barrio. O mal estado das rúas que conforman esta zona provocou a pasada semana a caída dunha veciña. Dende hai tempo, os residentes viñan alertando da existencia deste risco, dada a falla de mantemento do pavimento. As nosas demandas foron entregadas por escrito, xa hai máis de medio ano, estamos esperando, fixéronse dous, tres parches, pero seguimos tendo moitos problemas tanto nesta rúa, porque eran unhas cousas que se había avisado, non? Que podía caer a xente maior, cada vez temos unha poboación maior. Pero esta non é a única queixa do colectivo veciñal, que xa en numerosas ocasións ten transmitido ao Concello os problemas relacionados coa accesibilidade, a limpeza, a seguridade ou o vandalismo. E hai un vandalismo e unha inseguridade onde os veciños pois teñen fiestras rotas, teñen canalóns rotos, o que é o mobiliario urbano pouco que nos puxeron, que nos costou anos, que nos puxeran catro papeleras, pois tamén se van destrozando, buzóns, pois os veciños teñen que quitalos, son pequenas cousas que fan que a convivencia pois sexa cada día máis difícil. O mal estado do Parque Infantil de Pedra Pateira tamén é motivo de malestar veciñal. A instalación conta con varios elementos rotos ou danados, cos consecuentes perigos pros nenos. Temos o parque máis completo do que é o Concello, está abandonado, o sea, a sensación é esa de abandono, non, e aí xogan mi niños, pero calqueira día, é que xa non é cuestión de que este bonito, é cuestión de que este seguro, é o único que pedimos, seguridade. Ademais da reparación das lousas, en mal estado, unha das primeiras medidas que plantexa o goberno é a instalación dun sistema de lector de matrículas. Serán os propios veciños os que sometan a debate esta proposta nunha vindeira reunión prevista para o mes de marzo.